Tema se centra no estudo dos fundamentos biolóxicos da conducta humana. É dicir, neste tema nos vamos a centrar nas bases materiais biolóxicas que explícanos, a través dos procesos, sistemas biolóxico e químicos, que explican o que podemos observar da conducta e que, por tanto, influen na nosa mente. Pero, aínda que parezca difícil de crer, a historia da ciencia, en moitas culturas se considerou que a nosa alma, a nosa psique, a nosa ánima estaba en lugares moi distintos do cerebro. Aristóteles, a pesar de que fala da alma e da psique, e normalmente hoxe en día o colocamos no cerebro, colocaba este gran científico, iniciador da ciencia, da psicología e da filosofía en xeral, no corazón, no lugar, o centro do noso ser. Os egipcios momificaban o corazón, os pulmóns, o intestino e o estómago e consideraban, por exemplo, que nos pulmóns era onde estaba o lugar central de cada ser humano. Así, na Idade Media, pensaban que, igual que Aristóteles, estaba todo no corazón, non no cerebro, ou en algunhas das concepcións filosóficas asociadas á Biblia parece como se a nosa aliento vital metido por Deus no noso corpo estivera en todo o noso corpo. Non é ata xa a modernidade, co filósofo que xa falamos algo dele en clase, que Descartes, cando empeza a preguntarse onde pode estar a unión entre o corpo e o cerebro, e como vimos, o colocaba cunha hipótesis, porque se habría algo de estudios anatómicos na glándula pineal. Aí empezaríamos a acercarnos a unha visión moderna. E non é ata o século XIX, co frenólogo Gall e a frenoloxía, que van a defender que o noso corpo, a nosa alma, estaría sobre todo relacionada coas medidas que eles facían do cerebro. Dividían o cranio nunha serie de protuberancias que podían medir no laboratorio e en función dos tamaños asociaban a determinadas protuberancias, asociaban a existencia no cranio de unha serie de medidas que podían determinar cal era a nosa personalidade ou a nosa inteligencia. Así, a frenoloxía consideraba que o cerebro era o órgano que da nosa mente. E aquí tedes unha ilustración das distintas partes que eles, con medidas precisas, decían que podían encontrar no cráneo da xente as distintas inteligencias ou posibilidades que describirían a personalidade. Para ele existe unha concepción algo moderna, a nosa necesidade de comer, de dormir, a sexualidade, todo estaría supostamente no cerebro. Entón, nos fundamentos biolóxicos da conducta, neste tema, o que vamos a estudiar é o que dende o século XIX, é dicir, en contra do que decía Aristóteles, que estaba a alma no corazón, ou que os egipcios o colocaban máis ben nos pulmóns, ou a frenoloxía, que consideraba que medindo o cráneo podía saber sobre a personalidade ou a inteligencia de cada un. O que vamos a estudiar é o que a bioloxía e a psicoloxía xuntas nos ensinan, é dicir, os fundamentos biolóxicos da conducta se centran no que será a psicobioloxía, a neuropsicoloxía, a psicoloxía biolóxica ou a neurofisioloxía. Polo tanto, vamos a primeiro mirar o que sabe a xenética, como na rama da bioloxía nos di sobre os elementos da nosa conducta. Tamén vamos a ir empezando a mirar o que os nosos coñecementos anatómicos nos ensinan sobre a conducta humana, basicamente con tres eixos. Un estudo primeiro do sistema nervioso, central e periférico, no que entraremos a saber cousas sobre as neuronas e os neurotransmisores, pero tamén co sistema endocrino e un poquinho tamén sobre as técnicas de neuroimaxen que nos permiten coñecer en directo casi como funciona o noso cerebro para explicar a conducta. Termina o noso tema con un estudo moi breve de algunhas enfermidades ou patoloxías das que sabemos exactamente o componente biolóxico. E este será o esquema do noso tema. Ola, hoxe vamos falar sobre o xenoma. O xenoma é a secuencia total de material xenético que posúe un organismo ou unha especie en particular. O xenoma, no caso dos seres vivos, contén unha gran cantidade de información, porque estimouse que cada molécula do ADN está na orde de 20.000 bits, o que é equivalente a que cada cromosoma teña información dos 4.000 volúmenes de libros cotiáns. Nos humanos, o xenoma nuclear comprende aproximadamente 3.200 millóns de nucleótidos de ADN, en cada conxunto dos 23 pares de cromosomas que temos. O ADN do 99,9% dos humanos é herdado polos pais, e este encontrase en todas as células do organismo. Cada célula ten 2 copias del, pero hai unha excepción nas células sexuais nas que só hai unha copia.
É por isto que os fillos suelen parecerse algo aos seus pais. Cada un dos nosos xenes ten dúas copias, pero non teñen por que ser iguais, xa que unha é da mai e outra do pai. Cada unha destas copias é un alelo. Para explicar os dous tipos de alelos que hai que explicar o que é o xenotipo e o fenotipo. O xenotipo é a información xenética que temos no ADN e é responsable dun carácter. E o fenotipo é o carácter observable que se traduce no xenotipo. Por exemplo, a cor de ollos é un xenotipo e a cor azul ou verde é un fenotipo. Por iso é que o alelo dominante é a copia do xen que sempre está presente e se expresará dando lugar a un fenotipo. O un alelo é recesivo cando é necesario que ambas as copas do xen posean este alelo para que se exprese. Aínda que despois de todo isto parece que uns xens dos fillos dependen desos alelos que herdan de nós, se son dominantes ou recesivos, a transmisión non é tan sinxela. Os cromosomas de 1 ao 22 son iguais en homes ou mulleres, pero o 23 ou sexuais pode ser distinto, xa que nas mulleres é XX e nos homes é XY. Por iso, todo depende do cromosoma que herden do pai, xa que da nai sempre van a herdar un cromosoma X. Agora vou falar sobre o conectoma humano, que é basicamente un mapa que debuxa todas as conexións cerebrais. E podemos dar as conexións entre cada neurona e as súas sinapses, as conexións entre os axóns e a actividade das rexións cerebrais. Comparando conectomas, podemos observar diferenzas nas diferentes rexións cerebrais de xente con trastornos como a depresión. Varios achados recentes baseados en datos de neurovisualización do proxecto Conectoma Humano mostran que as diferenzas individuais nos conectomas poden predecir de forma fiable o comportamento dunha persoa, polo que chegamos á conclusión de que, polos pequenos cambios nas nosas conexións cerebrais, a nosa conduta e personalidade é diferente a do resto das persoas. Agora vamos falar sobre a xenética da conducta, que foi un campo de interese para moitos investigadores dende finais do século XIX, cando Francis Galton comezou a exporse lendo as teorías do seu primo Darwin. Galton suxeriu algúns dos métodos máis utilizados posteriormente na xenética da conducta humana, e tamén levou a cabo os primeiros estudos sistemáticos con familias que mostraron como certos trazos do comportamento transmitíanse entre membros das familias. Agora vou falar sobre as enfermidades provocadas por xenes, onde destaca a depresión, que afecta a máis de 300 millóns de persoas en todo o mundo. E os estudos poñen en evidencia a influencia de factores hereditarios no risco de desenvolver unha depresión maior. E recentemente fomos capaces de identificar variantes xenéticas específicas asociadas a este componente xenético. Detectouse a existencia de 17 variacións dun único nucleótido, en 15 rexións xenómicas asociadas ao risco da depresión. Outro exemplo interesante é o da anorexia e a bulimia, que son o resultado de ideais de beleza fabricados polos medios de comunicación e a industria da moda, polo que a súa orixe é primordialmente psicosocial. Con todo, recentemente atopouse que, como outras desordens psiquiátricas, tamén hai un componente xenético, que ten unha heredabilidade de entre un 50 e un 70% nas sociedades que foron estudadas. Para rematar, vou falar sobre os estudos con xemelgos, que foron unha das ferramentas básicas da xenética conductual, porque permiten descompoñer a variación fenotípica en componentes xenéticos e ambientais. Aínda que hai moitas variantes, o estudo de xemelgos clásico basea na análise de grupos de suxeitos criados nos mesmos ambientes. O procedemento basease na existencia de xemelgos monocigóticos, é dicir, comparten todo o seu material xenético, e xemelgos dicigóticos ou mellizos, que comparten un 50% do seu material xenético. Comparando estes dos grupos distintos nun trazo en concreto, calquera exceso de similitud entre os xemelgos idénticos podería basarse nos xenes, aínda que isto non afecta a conduta, xa que esta está marcada polo conectoma do que falei xa previamente. As neuronas son as células que transmiten a información mediante impulsos nerviosos e constitúen o sistema nervioso. Este encárgase de dirixir e controlar as funcións do noso organismo. Agora imos ver e explicar as súas partes. O soma ou corpo celular, que é onde se atopa o núcleo. As dendritas, que captan a información. E o axón ou cola, que está protexida polas vainas de mielina, que a súa vez acelera un impulso nervioso do que falaremos máis tarde. Aínda así, non todas as neuronas contan con esta parte.
Os impulsos nerviosos son sinais que transportan a información a través dos nervios. Estes son un conxunto de fibras que están distribuídas por todo o corpo. A sinapsis é a unión entre dúas neuronas que intercambian información. Este proceso está composto por varios elementos. A neurona presináptica, que procede o impulso e que está antes. A neurona postsináptica, que recibe o impulso e que está detrás. O espacio sináptico, que é o espacio entre as neuronas. E o botón sináptico ou axón terminal, que no seu interior ten unhas vesículas que conteñen os neurotransmisores. Ademais, as neuronas se comunican mediante sinais químicas e eléctricas. A sinapsis eléctrica é unha transmisión máis rápida e se produce polo paso de partículas máis pequenas dunha neurona a outra. E a sinapsis química, que é máis lenta porque a neurona presináptica libera neurotransmisores que despois se unen aos receptores da postsináptica. Os neurotransmisores son produtos ou sustancias químicas elaborados polo cerebro e comunican as neuronas entre sí. Os máis importantes son a dopamina, que se encarga da función locomotora e da muscular, é dicir, do movemento e da intensidade da acción. A súa dexeneración pode provocar Parkinson, mentres que un exceso delas pode provocar esquizofrenia. Serotonina, encárgase de regular os estados de ánimo, o dolor e o sono. Este último regulado ao segregar unha hormona chamada melatonina. O seu efecto pódese potenciar mediante fármacos que axudan a aliviar a depresión. Noradrenalina. Interveñen nas respostas en situacións de emerxencia e provocan un aumento do ritmo cardíaco e da tensión arterial. Ter niveis moi altos deste neurotransmisor pode levar a causar ansiedade e ataques de pánico. Acetilcolina. Regula as áreas do cerebro relacionadas coa atención, a memoria e a aprendizaxe. Os niveis baixos poden provocar Alzheimer. Endorfinas, que provocan sensación de calma ao ser segregadas. Se os niveis destes son escasos, poden provocar cambios bruscos no estado de ánimo. Receptores e efectores. O cerebro coordina todos os sistemas corporales. Para entender como actúa o ser humano no seu ambiente, hai que ter en conta aos receptores e aos efectores. Os receptores sensoriais son os órganos capaces de captar os estímulos, señais que causan unha reacción, do medio ambiente, é dicir, os órganos dos sentidos, e os estímulos do interior do organismo, chamados receptores viscerais. Estes transforman os distintos tipos de enerxía, como a luz ou o sonido, en impulsos nerviosos que chegan ata o sistema nervioso central. Efectores son os órganos que executan as respostas aos estímulos que ordenou o sistema nervioso central. Poden ser de dous tipos: respostas motoras, que realizan un simple movemento como a contracción muscular, ou respostas secretoras. O órgano efector é unha glándula que libera hormonas. Como dixo o grupo anterior, os efectores sensoriais xeran diferentes tipos de respostas. Estos efectores son monitorizados polo sistema nervioso central. O sistema nervioso central controla o funcionamento do corpo e está composto polo encéfalo, que está formado polo cerebro, o cerebelo, o bulbo raquídeo e a médula espinal, que é a vía de conexión entre o encéfalo e o resto do corpo. O sistema nervioso central procesa información do exterior e ordena as respostas do organismo, desde os reflexos máis simples hasta as respostas motoras máis complexas. Se chama así a masa nerviosa situada no interior da cavidade craneal e a columna vertebral, é dicir, ao conxunto formado polo encéfalo e a médula espinal. A médula espiñal. Que é a médula espiñal? A médula espiñal é unha estrutura semellante a un cordón que percorre a espalda de arriba a baixo. Realiza unha dobre función. Actúa como intermediaria entre o cerebro e as diferentes partes do corpo, tanto nos músculos e glándulas como nos receptores sensoriais situados no tronco e nas extremidades. Ademais, coordina os actos reflexos máis simples, como por exemplo dobrar a perna despois dun golpe de xeonllo. A médula espiñal está protexida pola columna vertebral. Está unida ao tronco cerebral, compuesto polo bulbo raquídeo, a protuberancia e o cerebro medio, que conduce a información entre a médula espiñal e o encéfalo. A médula espiñal está formada por dúas sustancias diferentes, que son a sustancia gris, formada polos núcleos das neuronas, e a sustancia branca, que está formada polos axóns neuronais.
Considérase que o encéfalo está dividido en 3 rexións superpostas unha sobre a outra. De abaixo a arriba, rompencéfalo, mesencéfalo e prosencéfalo. E o nome cerebro resérvase á rexión máis superficial ou prosencéfalo. Noutros casos, as 3 rexións mencionadas anteriormente chámanse cerebro posterior, cerebro medio e cerebro anterior, respectivamente. O tronco encefálico é a unión entre a médula espiñal e o cerebro. Destaca o bulbo raquídeo, que controla a respiración e a frecuencia cardíaca. O prosencéfalo ou cerebro anterior está formado polo telencéfalo e o diencéfalo. O telencéfalo, a súa vez, está composto por a corteza cerebral, que rodea os hemisferios cerebrais, semellante á cortiza dunha árbore, os ganglios basais, relacionados con movimentos automáticos e rítmicos. A enfermedade de Parkinson está relacionada coa alteración desta estructura, por exemplo. E o sistema límbico nos lóbulos temporais, relacionado coa motivación e emoción, e formado por varias rexións, o hipocampo ou a amígdala. O diencéfalo está composto por 2 estructuras, o tálamo e o hipotálamo. O diencéfalo está situado entre os 2 hemisferios cerebrais, por debaixo da cortiza cerebral. Está formado pola glándula pituitaria, glándula mestra que regula a actividade endócrina de todo o organismo. O epitálamo, coa glándula pineal ou epífise. O tálamo, que recibe e filtra os impulsos sensoriais, excepto os do olfacto, antes de ser enviados de novo ao córtex cerebral. E o hipotálamo, que regula os impulsos sexuais, a fame, a sede e o sono. As estructuras do sistema límbico, hipocampo e amígdala, sitúanse no límite ou bordo do diencéfalo. O cerebro medio ou mesencéfalo é a parte máis pequena e cualitativamente menos importante do encéfalo. O cerebro medio é o compoñente máis pequeno do tronco cerebral que controla os movementos oculares, a coordinación de reflexos visuais e auditivos e os movementos esqueléticos. O cerebelo é a parte inferior do encéfalo e a súa función é a coordinación de movementos e de equilibrio, aínda que tamén intervén na memoria e no aprendizaxe. A protuberancia contén un gran número de neuronas que distribúen información dende os hemisferios cerebrais ata o cerebro. O miencéfalo ou bulbo raquídeo controla as funcións vitais como a digestión, a respiración e a regulación do sistema cardiovascular. Finalmente estaría o cerebro. Como dixera o anterior grupo, o cerebro é un dos órganos máis importantes. Isto debido a todas as funcións que realiza. Para estudalas mellor, imos dividilo en hemisferios, cortezas. Para entender a grosso modo como funciona o noso cerebro, imos separarlo en hemisferios, o esquerdo e o dereito. O esquerdo é o que nos dá as capacidades máis lóxicas e matemáticas e calculadoras, mentras que o dereito é o máis imaginativo, artístico. Desta maneira, podes explicar que alguén sexa mellor en matemáticas se o seu hemisferio esquerdo está máis desenvolvido. E, polo contrario, que sexa mellor artísticamente se o seu hemisferio dereito é o máis desenvolvido. Tales hemisferios poden dividirse en 4 lóbulos diferentes según 3 cisuras: a longitudinal, a de Silvio e a cisura de Rolando. Estos lóbulos son o frontal, o temporal, o parietal e o occipital. Para coñecer mellor as funcións de cada lóbulo, imos explicar as das cortezas que están relacionadas cos mesmos, debido á súa semellanza. As cortezas son as seguintes: a corteza somatosensorial, que se encontra no lóbulo parietal e recibe a información sobre os sentidos corporais e está conectado en maior ou menor medida co resto do corpo. A corteza auditiva, que se encontra no lóbulo temporal e é onde procesanse as señais enviadas polas neuronas sensoriais do oído. Logo está a corteza visual, onde procesanse estímulos visuais e créase unha imaxe mental cos diferentes características perceptivas. Esta encóntrase no lóbulo occipital. E, por último, está a corteza motora, que se encontra no lóbulo frontal e participa no principio dos movementos voluntarios. A diferenza dos outros lóbulos, o frontal
Tamén ten outras funcións, ademais da sintetizada na súa corteza, como son as funcións mentais superiores, como pode ser unha apreciación consciente das emocións. As funcións están entrelazadas ao igual que cada parte do cerebro. Isto ocorre pola integración do mesmo, o cual ocúpase de que podamos relacionar estímulos con respostas, ao igual que a capacidade de que se unha área cerebral deixa de ser operativa, outra adopte a función da anterior. A esta propiedade coñécese como a plasticidade e foi teorizada por Ramón y Cajal. Da mesma forma que as neuronas poden reestructurar as súas conexións para intercambiar a función que tiñan asignada, tamén varían os enlaces para perfeccionar as nosas cualidades. Grazas a isto explícase como as nosas habilidades e comportamentos refórzanse e, con isto, a nosa conducta varía e somos máis propicios a seguir rutinas, crear particularismos ou, simplemente, mellorar no que facemos día a día. De todas formas, as funcións convértense en ordes para que o resto do corpo as realice e non poderían ser operables sen unha conexión entre o cerebro e o corpo. Dita conexión é o sistema nervioso periférico. Aínda que todas estas funcións son recepción de estímulos ou respostas voluntarias, as cales son exercidas pola parte do sistema nervioso periférico que é o sistema nervioso somático. Aínda que con isto orixínase unha pregunta: que sistema se ocupa das respostas involuntarias? O sistema nervioso periférico está formado por grupos neuronais, ganglios, nervios periféricos, que están fora do sistema nervioso central, encéfalo e médula espiñal, e se prolongan hacia os tecidos e órganos do corpo. Está constituído polas neuronas sensoriais e as neuronas motoras. O sistema nervioso periférico se divide en dous componentes. O sistema nervioso somático proporciona información sensorial sobre o estado muscular e o ambiente externo ao sistema nervioso central e envía mensaxes do cerebro hacia os órganos sensoriais e os músculos esqueléticos. Pode facer que movamos unha perna, pero non cambiar o ritmo cardíaco. O sistema nervioso autónomo transporta información desde e hacia os órganos e glándulas internas do corpo e regula as actividades involuntarias, como os cambios do latido cardíaco ou a presión sanguínea. O sistema nervioso autónomo, o cerebro vegetativo, regula de forma automática e inconsciente, independientemente de nuestra voluntad e sen que o advirtamos, a actividade do organismo, o ritmo cardíaco, a digestión, a circulación sanguínea, a respiración e a secreción de hormonas, etc. Unha zona do cerebro, o hipotálamo, regula e controla as funcións do sistema nervioso autónomo. O sistema nervioso autónomo está composto polo sistema nervioso simpático e o sistema nervioso parasimpático, que teñen efectos opostos. O simpático se activa en situacións de alerta e prepara para a acción ou a huída, mentras que o parasimpático predomina en situacións de relaxación e tranquilidade. O sistema nervioso simpático estimula reaccións de loita e huída. En situacións de emerxencia, o corpo debe responder a cambios repentinos do ambiente externo e interno, sea unha competición atlética ou un cambio de temperatura. Se algo nos alarma ou irrita o sistema simpático, se encarga de liberar adrenalina no sistema circulatorio, aumenta o ritmo dos latidos do corazón e dilata as pupilas, aumenta a presión sanguínea e o contenido do azúcar en sangre, aumenta a acción das glándulas sudoríparas para manter a temperatura corporal normal, dirige o sangue dos músculos lisos aos músculos do esqueleto, donde o máis probable que se necesite. O sistema nervioso parasimpático inhibe e reduce a acción dos órganos e é responsable do repouso e mantemento do corpo. Hace máis lentos os latidos do corazón, encolla a vexiga, reduce as ereccións das glándulas sudoríparas, hace regresar ás condicións normais do estado producido polo sistema nervioso simpático. Polo dicirlo de alguna forma, o sistema nervioso simpático excita e o sistema nervioso parasimpático amortigua. En situacións cotidianas estes sistemas cooperan para manter o organismo nun estado de equilibrio funcional e exercen a súa acción sobre os órganos mediante liberación de neurotransmisores, a adrenalina no caso do simpático e a acetilcolina no caso do parasimpático. Hola, somos Andrea, Ainara, Inés y Cristian y en este vídeo explicaremos lo que es el sistema endocrino. Como explicaban antes nuestros compañeros, todas las funciones del cuerpo humano están coordinadas por dos importantes sistemas, el nervioso y el endocrino.
Más concretamente, el sistema endocrino y el sistema nervioso autónomo producen el equilibrio corporal, homeostasis, como un proceso que regula muchas actividades fisiológicas necesarias para la vida. El sistema endocrino se encuentra repartido por diferentes regiones del cuerpo a través de las glándulas endocrinas, alcanzando sus órganos mediante la sangre. Mientras que la acción del sistema nervioso es rápida y a corto plazo, la acción del sistema endocrino es todo lo contrario. Sus efectos se van viendo a lo largo de la vida de un individuo. Estos dos sistemas están relacionados y es el hipotálamo el encargado de enlazarlos, siendo parte constituyente de ambos sistemas. El sistema endocrino se regula desde el hipotálamo a través de la hipófisis o glándula pituitaria. El eje hipotálamo-hipófisis se puede considerar como una unidad funcional que se encuentra situado dentro del cráneo, en la base del encéfalo. Por tanto, el sistema endocrino es un conjunto de glándulas distribuidas por el organismo, que segregan hormonas, sustancias químicas capaces de alterar la forma de las respuestas orgánicas. Son producidas en unas células especializadas, denominadas células endócrinas, formando así las glándulas endócrinas. El sistema endocrino se divide en 7 tipos de glándulas: glándula hipófisis, glándulas suprarrenales, glándula pineal, glándulas gónadas, glándula tiroides, glándulas paratiroides y páncreas. La prolactina actúa junto a otras hormonas para iniciar la secreción de leche en las glándulas mamarias. Dentro de la escala evolutiva, consiste en una hormona antigua que sirve a múltiples funciones en el organismo. Adrenocorticotrópina. Esta hormona regula la sensibilidad al estrés y la ansiedad, aumenta la atención y la concentración y despierta la memoria. Además, proporciona un aspecto bronceado a la piel y participa en el crecimiento del cabello. Al tener una influencia en estrés y ansiedad, puede generar el surgimiento de trastornos alimenticios y psicopatologías en la función de la memoria. Endorfinas. Tienen un rol importante en la recuperación, con funciones esenciales para la salud. Ayudan a promover la calma, mejoran el humor, retrasan el proceso de envejecimiento, reducen la presión sanguínea, ayudan a reducir los síntomas de cansancio, crean un estado de bienestar, reducen el dolor, potencian las funciones del sistema inmunitario y contrarrestan los niveles elevados de adrenalina asociados a la ansiedad. Melatonina. Se produce principalmente en la glándula pineal y participa en una gran variedad de procesos celulares, neurofisiológicos y neuroendocrinos, como controlar el ciclo diario del sueño y disminución de oxidación. Los déficits de melatonina pueden ir acompañados, por lo tanto, de insomnio o depresión. Oxitocina. Es una hormona relacionada con la conducta sexual, con la felicidad y con el sentimiento maternal y paternal. Contribuye a regular el estado de ánimo, así como a fraguar las relaciones sociales entre personas. La oxitocina tiene un papel muy relevante en la conducta del individuo. La adrenalina es una hormona que segregan las glándulas suprarrenales. Esta sustancia tiene la capacidad de contraer los vasos sanguíneos, dilatar las vías respiratorias y aumentar la frecuencia cardíaca. Es durante este proceso cuando pueden surgir los conocidos ataques de pánico. La tiroxina es una de las hormonas producidas en la glándula tiroides, que ayuda a modular el sistema suprarrenal. Juega un papel importante en la energía, el crecimiento normal y desarrollo, la capacidad de mantener un peso saludable y la estabilidad en el estado de ánimo. Su disminución puede producir hipotiroidismo y su aumento hipertiroidismo. Y por último, el cortisol es considerado como la hormona del estrés, debido a que el organismo la produce ante situaciones de emergencia para ayudarnos a enfrentarnos a los problemas. Cuando se produce una situación de estrés, nuestro cerebro envía un mensaje a las glándulas adrenales para que liberen cortisol, de forma que el organismo libere glucosa a la sangre, para evitar cantidades masivas de energía a los músculos. Si se da en exceso de producción, puede hacer reaccionar a la persona de una manera mucho más agresiva ante estímulos de la vida diaria. En definitiva, la relación biopsicosocial nos ayuda a poder entender más a fondo el motivo de las diversas conductas dentro de la sociedad, las cuales se pueden deber a una alteración hormonal. Es por esto que es de suma importancia tomar énfasis en el sistema endocrino, para así poder solicitar un estudio clínico por parte de un experto, haciendo conclusiones más precisas, prontas y verídicas en la investigación del cerebro. O cerebro humano é unha incógnita. Na actualidade, os métodos de exploración cerebral permítenos obter imaxes da estrutura e do funcionamento do cerebro. Con estes métodos podemos coñecer e comprender a nosa composición cerebral.
A continuación explicaremos cales son os principais métodos, como surdiron e o uso que teñen hoxe en día. O primeiro método do que vamos a falar é a electroencefalografía. A electroencefalografía mide as señais eléctricas do cerebro, na superficie do cráneo. O encefalograma rexistra os impulsos eléctricos producidos pola actividade cerebral e segue as súas variacións no transcurso do tempo. A historia do encefalograma remóntase ata 1770, ano no que o médico italiano Luigi Galvani publicou a súa investigación sobre a actividade eléctrica cerebral nos animais, pero non sería ata 1924 cando Hans Berger comenzaría as investigacións con humanos. Actualmente, a electroencefalografía utilízase no diagnóstico da epilepsia, tumores e outras alteracións neurolóxicas. A tomografía axial computarizada xenera imaxes da anatomía do cerebro. A súa resolución é moito maior que as das radiografías convencionais. A partir das imaxes obtense unha visión estática e o que solo permite explorar a estructura cerebral. En 1972, Gottfried Haunsfield creou e desarrollou a tomografía axial computarizada. Nese mesmo ano, Gottfried realizou o primeiro TAC no hospital. Este método emprégase na detección de hemorraxias, lesións nos órganos internos, fracturas e dores de cabeza severos. A tomografía por emisión de positrones mostrou a actividade metabólica das diferentes áreas do cerebro, así como o seu consumo enerxético. James Robertson e o seu equipo crearon en 1961 o primeiro escáner PET no Laboratorio Nacional de Brookhaven. Anos máis tarde, o traballo de Gordon Bowell e Charles Bunch contribuiu significativamente no desarrollo da tecnoloxía PET. O PET emprégase na detección do cancro e o seu seguimento. Tamén utilízase para determinar os efectos dun ataque ao corazón. As imaxes por resonancia magnética miden o consumo do oxíxeno no cerebro, revela detalles anatómicos, rexistra información fisiolóxica e bioquímica dos órganos e texidos. A resonancia magnética foi descuberta de forma simultánea por Felix Bloch e Edward Purcell. Ambos recibiron o Premio Nobel de Física en 1952. A resonancia magnética emprégase na detección de tumores e aneurismas. Os métodos de exploración cerebral permítenos aproximarnos aos terreos inhóspitos da nosa mente. Aún queda moito camino por percorrer, pero con cada investigación nos acercamos ao noso obxectivo, desentrañar os segredos do noso cerebro. Ir concluindo neste tema centrado no análisis dos elementos materiais da conducta humana, é dicir, os elementos biolóxicos, genéticos, químicos, electroquímicos e anatómicos que constituen e explican a nosa conducta, vamos ir concluindo e centrándonos en resolver a pregunta, e das doenzas, que elementos materiais sabemos das patoloxías humanas influen na conducta que é observable dos síntomas destas doenzas. Vamos a analizar 3 exemplos nos que o coñecemento destes elementos materiais é bastante claro. Unha destas enfermedades nas que se coñecen as causas físicas claras que o producen é a epilepsia, que tradicionalmente se consideraba unha enfermedade dos deuses, algún dos emperadores romanos a padeceu. É unha alteración, non se sabemos, da actividade cerebral dos impulsos eléctricos que de repente, repentinamente as neuronas actúan provocando que son os ataques. É, por lo tanto, un desorden neurolóxico, aínda que en outros tempos non sabía moi ben que o que era. Cando temos unha crisis epiléptica ou a presenciamos, é importante nesta diapositiva que tedes aquí
colocar a persoa con esta postura para que non se morda a lingua e non nas convulsións que ten non se faga dano. Se trata hoxe en día con medicamentos anticonvulsivos. A patoloxía da que sabemos que ten orixen cerebral e das facultades que vamos ir estudiando en psicología ao longo do curso, pero que ten un correlato físico, é o que chamamos Alzheimer, que foi descoberta por unha alemana en 1906 que tiña este nome e así lle quedou. É a progresiva, isto é importante, a progresiva perda da memoria de outras facultades intelectuais superiores, o que acaba provocando unha demencia severa e afecta as facultades de pensamento, de fala e as tareas básicas, finalmente, no desenvolvemento do aseo e do cuidado. Aínda que normalmente conservan a memoria emocional daqueles que coñecen. No Alzheimer, que a medida que avanza a nosa capacidade de coñecemento, aumentan tamén as maneiras de prevenilo, se dá sobre todo na idade adulta, polo cal coa poboación maior, que cada vez temos máis, pois a incidencia cada vez maior. É moi importante, dende un punto de vista de aprendizaje de psicología, ter en conta que a veces o máis importante, aparte de comprender a persoa que o padece, é atender tamén ao coidador, que acaba moi deteriorado tamén. No caso da enfermedade que coñecemos como Parkinson, o que se produce, polo que sabemos, é un déficit nun neurotransmisor, na neurotransmisor que coñecemos como dopamina. E, por lo tanto, un trastorno neurolóxico, e nesta imaxe de aquí vedes que coas técnicas de observación que temos hoxe, e que describimos en unha parte anterior do tema, se pode observar en esta imaxe como é o cerebro, como funciona o cerebro dunha persoa con Parkinson e como uno daquela que non o ten. Os síntomas son dificultade de andar, risidez, temblores que van aumentando a medida que aumenta o progreso da enfermidade e unha falta de expresión corporal. O que moitas veces non se conta, non se sabe, é que ten un efecto, moitas mediciñas antipsicóticas, é dicir, aqueles que teñen enfermedades mentais con psicosis graves, teñen un efecto secundario que é un síndrome parkinsoniano, e a veces isto non se coñece, non se sabe moito. Un bo estudiante de psicología debería coñecer todas as características do Parkinson e entender como esas doenzas ou esta doenza afecta a psicología da persoa. En este tema sobre os fundamentos biolóxicos da conducta, é dicir, dos componentes materiais da nosa conducta, biolóxicos, genéticos, cousas que sabemos que no noso corpo explican a conducta frente ás teorías anteriores que colocaban a alma no corazón ou nos pulmóns, ou que decían que a estructura craneal era que determinaba a nosa personalidade e inteligencia. Hoxe en día, gracias aos coñecementos de xenética, como vimos, a anatomía, os coñecementos da anatomía humana e da bioquímica do noso corpo, como funciona o noso cerebro, as neuronas, os neurotransmisores, e como os sistemas nervioso central, periférico e hormonal permiten explicar toda a nosa conducta humana. A neurobioloxía, a bioloxía máis psicolóxica ou a psicoloxía máis biolóxica se centra no estudio destos elementos que permiten comprender a conducta humana, axudados hoxe en día polas técnicas de neuroimaxen que nos permiten comprender que elementos hormonais, nos neurotransmisores, nas funcións cerebrais superiores, estas técnicas de neuroimaxen nos permiten observar con patoloxías como vimos, como Parkinson ou a demencia senil ou o Alzheimer, que nos permiten comprender os elementos biolóxicos desa conducta, de tal maneira que un bo psicólogo hoxe en día ten que comprender non só o que é observable, sino tamén os elementos materiais que están debaixo desa conducta e a psicoloxía que producen na persoa que padece unha patoloxía.